Llegamos hoy a Deos, a un puerto de Capetón. Vagamos toda noche, me lavo a myself, sin parar de beber, sin parar de berrar. Cus borrachos que vivían no. Aquí comeza Bailando con Reis e Raíñas, un espazo no que imos viaxar pola historia do antigo reino de Galicia desde as súas raíces ata a súa desaparición. 13 séculos de viaxe con diferentes paradas ao longo dos 15 capítulos cos que xuntos nos imos mergullar nese momento no que, ás veces, atopamos a nosa prosa. Durante moito tempo foi unha verdadeira constante no traballo ao redor da literatura galega medieval dar moita menos importancia ao conxunto da nosa producción en prosa. Por suposto, en boa medida, o culpable, por así dicilo, foi a brillantez, o esplendor alcanzado polos versos trovadorescos. Sen embargo, a prosa medieval galega é digna de atención. Por suposto, merece valor cando se utilizan e aplican criterios lingüísticos, arqueolóxicos ou mesmo outros de carácter histórico-político, por máis que no campo literario pois constitúa un espazo menor en relación ao da lírica. É necesario, en definitiva, ordenar e analizar a situación na que se desenvolveu este proceso por moito que, para expresalo, os resultados concretos non sexan, polo menos en apariencia, tan vistosos como as do espazo das cantigas. Si comezaron as crónicas, así as verbas fluíron. Hoxe, nas nosas crónicas do antigo reino de Galicia, imos falar dun rei literario, de Pontus. Conta a lenda que Pontus, o fillo do rei de Galicia, namorou de Sidoán, a filla do rei da Bretaña. O non poder estar xuntos, pois a causa da rivalidade entre as súas familias, pois decidiron fuxir ao bosque de Brocilianda, na Bretaña francesa. A lenda conta que, para poder estar xuntos, pois convertéronse nunha árbore e árbore segue ali. Esta é unha narración en francés antigo en prosa das aventuras de Pontus. Trátase dunha obra anónima francesa escrita a finais do século XIV ou a comezos do XV, seguindo a tradición da literatura de cabalarías. Non obstante, presenta un ideal moral e político a xulgar polas súas ensinanzas e máis un certo estilo didáctico, non? É unha conversión a prosa dos versos do romance de Horn, do século XII, dun autor anónimo anglo-normando que se chamaría Tomás. Daquela, o romance de Pontus e Sidoán, pois foi popular e así o testemunhan pois os manuscritos conservados a día de hoxe do texto como das súas tradicións. A historia, tras ser difundida entre as altas clases sociais francesas, pois chegou a ouvidos de Jacques de Lalaine, un nobre nomeado cabaleiro da orde do Toisón de Ouro por Felipe III o Bo, que reinou desde finais do século XIV
ata 1467. Pois ben, o tal Jacques de Lalaing estaba entre os organizadores dun torneo medieval que ten lugar entre 1449 e 1450. E parece ser que entre os organizadores pois tamén estaba un cabaleiro de nome Pedro Vázquez Saavedra, o que se lle presupón unha ascendencia galega. Este cabaleiro faría unha importante carreira na corte borgoña como especialista en fazañas de cabalería e a través da súa participación pois en varias embaixadas. Pero, que é o que realmente nos interesa nesta celebración? Pois experta a nosa curiosidade un feito ben significativo dentro do contexto da literatura medieval europea vinculada con Galicia. Mercedo que indican moitas investigacións históricas e literarias, no Pas de la Fontaine ou Oc Pleus, escenifícase pois a propia historia de Pontus e Siduán, non? Ademais sorprende como moitas das xustas deste fantástico herdeiro ao trono de Galicia pois coinciden coas realizadas por Jacques de Lalaing, polo que unha vez máis a Bretaña e Galicia aparecen unidas neste fío condutor literario, pero dentro dun contexto deportivo e lúdico medieval. No álbum Galicien en Bretaña de Carlos Núñez pois réndelles homenaxe a estes dous heróis nesta peza que estamos a escoitar, Pontus e Siduán. Se non for asañarsa, e se non for asañarsa, tallei o preito de oír ver en a fonte u os cervos van beber, e se non for asañarsa, e se non for asañarsa. E non é eu de lle mentir sabor, mas a mentir lle ei con voso pavor. De lle mentir nem sabor non é con voso me a mentir ya veré. O meu amiga que preito tallei con voso medo madre mentir llei, e se non for asañarsa, e se non for asañarsa. Hai pouco pois falamos en Bailando con Reis e Rainhas da lírica trovadoresca. Pois ben, hoxe toca falar tamén da nosa prosa. E para iso pois temos con nós pois a un convidado que isto sabe moito, non? Doutor ademais en filoloxía, como é Xosé Ramón Pena. Que tal, Xosé Ramón? Benvido a Bailando Hola. Con Reis e Rainhas. Hola, que tal? Boa tarde. Bueno, pois ata que punto poderíamos decir que o galego adquire un prestixio como lingua empregada na literatura, nas crónicas desta época da que estamos a falar? Non cabe dúbida que realmente onde o idioma se prestixiou de unha maneira pois moito máis decidida foi no ámbito da lírica trovadoresca, que é verdadeiramente a xoia da nosa literatura medieval, non? A prosa medieval, por así decirlo, é a irmá pobre da lírica. Pero o que sí se demostra cos textos que conservamos
Son dúas cousas. Por un lado, que o galego ia camiño dunha absoluta normalización social nesa etapa, e iso notase non tanto na prosa de carácter literario como na prosa de carácter xurídico ou tabeliónico, que tamén na prosa imperial, non? Por decirlo en termos máis actualizados. Iso por un lado. E por outro lado, por lo que respecta a prosa de carácter literario, o que se pon de manifesto é que o que se escribe aquí, o que conservamos, escrito aquí deses momentos, está en perfecta liña coa literatura de ficción que se estaba realizando nos lugares máis adiantados no momento dentro de Europa. Logo falamos disto tamén, pero podemos falar dun momento no que na península se escribía sobre todo en galego como idioma culto? Depende en que ámbito. A península variada nestes aspectos. Por exemplo, na área oriental, en Cataluña, e tamén no Reino de Navarra, a lingua lírica foi durante moito tempo provenzal. Realmente o idioma que utilizaron, non? No caso do centro e occidente da península, por o que se refire a lingua da lírica, efectivamente, o galego portugués, como queiramos chamar, realmente o idioma decisivo. No aspecto da produción en prosa, é máis igualitario. É dicir, as tres áreas peninsulares, porque, bueno, a historia do vasco ou dos textos escritos en euskera é diferente, pero nas outras tres áreas, por lo que respecta ao ámbito da prosa, a situación é máis igualitaria. E realmente, a fortaleza do galego, como digo, atinxe singularmente o ámbito da lírica. Falabas da lírica trovadoresca, pero, bueno, tamén a prosa tivo o seu papel na Idade Media. Pódese dicir que a prosa era aparente pobre? Xa dixen antes, non? Que aos ollos de hoxe, efectivamente, aparece como aparente pobre. O que acontece é que, claro, somos un tanto anacrónicos casi por forza, non? Porque cada etapa histórica lea as etapas anteriores, pois desde a perspectiva actual custa realmente bastante, incluso para os especialistas, desprenderse desa perspectiva. Non ten, evidentemente, a brillantez que tiña lírica, porque ademais a prosa de ficción está nacendo en todas partes, non? Pero reitero o que ha dito, está en perfecta liña o que se estaba facendo en outras partes, o que demostra que realmente había unha relación verdadeiramente fluida, e incluso sorprendentemente fluida, tendo en conta os condicionantes sociais, bueno, de comunicacións de todo tipo da época na que estamos a falar. Uh-huh. O sea, que por lo que dice, os autores de prosa en galego estaban o día do que se escribía noutros lugares de Europa. Sí, claro, evidentemente están o día. A ver, o que nos conservamos son fundamentalmente versións ou traduccións. Non hai esa originalidade que se registra no ámbito trovadoresco. Pero as ideas de originalidade na Idade Media non se parecen absolutamente en nada ás ideas que nós temos nos nosos días, bueno, de romantismo, non? Que cando a idea de originalidade pasa a ser a gran marca tamén antes, non? Pero fundamentalmente a tradición filolóxica arranca do romantismo que temos na actualidade. Por lo tanto, para o público da época non había esta dicotomía que tal vez se nos presente a nós, non? É dicir,
realmente o publica de época, pois quería que se escribiese e que se tratasen as temáticas, a novela artúrica, a novela clásica ou o chamado ciclo troiano, que era efectivamente que estaba triunfando en toda a Europa Occidental. Cal era o papel dos mecenas para a difusión do galego? De que patrocinadores podemos falar para a prosa galega? Bueno, pois realmente, igual que sucede no ámbito da lírica, o papel dos mecenas é absolutamente definitivo. Tanto é así que poderíase facer unha historia da literatura alternativa ou paralela falando precisamente dos mecenados. No caso concreto da prosa, ese mecenado foi levado adiante fundamentalmente por casas da nobreza daqueles momentos, por un lado, eso no ámbito da prosa ficcional. Na prosa, por exemplo, de carácter xeográfico, evidentemente o mecenado foi de carácter eclesiástico. Por citar algún exemplo, pois no ámbito da prosa ficcional, por exemplo, é absolutamente indubitable o papel que tivo, por exemplo, a Casa de Andrade, ¿no? E sabemos que a historia troiana, e singularmente a crónica troiana, que é a verdadeira xoia da prosa de ficción medieval de noso, pois Fernán Pérez de Andrade, por exemplo, foi o mecenas que propiciou que Fernán Martins, como consta no propio texto, levase a cabo a traducción, versión da crónica troiana nosa lingua. E, como digo, no ámbito da xeografía, bueno, é fundamental aí o papel da xe Compostela. Falamos moito, non? Agora mesmo do galego, pero podemos facer unha distinción entre os romances galegos e portugueses destes séculos finais da Idade Media? A ver, este é un motivo de discusión, non sei se é unha discusión eterna, o que pasa é que ten que ver moitas veces con presuízos de carácter filolóxico ou político-filolóxico. Realmente, a título persoal, sei que non estou felizmente só nesa perspectiva, non entendo que se trate dunha unidade sen fisuras, pero realmente o que hai entre norte e sur do Miño son variantes diatópicas. É dicir, evidentemente non se escribe exactamente igual en ambas partes, pero o que sí está perfectamente claro que hai un continuo lingüístico e que as diferenzas, que non imos negar que existen, realmente son moi pequenas. E que, desde logo, fora das nosas fronteiras non había esa... O sea, a idea que había era que realmente hai unha maneira occidental peninsular de expresarse. Chámeselle galego e portugués, ou chámeselle galego e portugués, é perfectamente claro que existe ese continuo lingüístico, e ás veces continuo lingüístico cultural, resulta completamente evidente, e ás veces, reitero, non entendo moi ben que continuemos nunha disputa que verdadeiramente pois é aquilo de que as árbores impídenmelo bosque, non, neste caso. Está dentro do meu cerebro.
Antes que falabas tamén diso, de que teñamos moitos documentos en galego que eran traduccións, ¿no? ¿Existen unhas normas lingüísticas particulares para Galicia ou tamén estas normas incluían o Reino de León? Realmente houve un momento en que se estivo a punto de configurar unha norma única que ocupase todo o cadrante noroccidental peninsular. Falase do Reino de León, pero realmente a lingua de prestixio dentro do Reino de León é o galego. Isto explica por que non se desenvolve unha literatura escrita en leonés, ou en astur leonés, como se queira chamar, realmente poderosa. Non é simplemente, como se ten sugerido na historiografía tradicional española, porque León queda incorporada a Corona de Castela. É o proceso anterior. O proceso realmente débese a que, por máis que a corte leonesa, bueno, corte leonesa, entendendo corte no sentido medieval, porque realmente cando falamos da Idade Media, moitas veces trasladamos, volvo a repetirlo, conceptos actuais, non? E a corte parece que como Madrid no século XIX, non? Con seus ministerios, ca súas delegación. Isto non dista moitísimo de ser así, non? Pero, bueno, supoñendo, admitindo que a capital do reino de Galicia, León, estivese en León, por así decirlo, a cultura de prestixio, a cultura de prestixio romance, é realmente en galego. E si estivo a punto de consolidarse isto, o que acontece que as circunstancias de carácter sociopolítico, es decir, a conformación do Reino de Portugal, por un lado, e logo a incorporación de Galicia e León ao conxunto castelán, pois efectivamente pois, determinou que isto non fose así. Pero bueno, estos son azares da historia, simplemente. Isto non significa que non existiran documentos tamén en leonés, é dicir, había documentos en galego. E en galego leonés, efectivamente, temos estes documentos en galego leonés, sobre todo documentos de carácter xurídico, por exemplo, as versións, por exemplo, das flores do dereito, das sete partidas, pois dan mostra de que seguía camiño precisamente desa normativa única para o conxunto centro occidental. Estáis rematando, agora falabas do carácter dos documentos. Que carácter tiñan os documentos que temos conservados da prosa en galego en xeral? E tamén falaches de obras de ficción, algunha delas nomeaches. Cales son as máis destacadas? Vamos a ver. Por o que se refiere a prosa, vou empezar por la parte de non ficción. Por que se refiere a parte de non ficción, están catalogados nestes momentos alrededor dunos 65.000 documentos. A verdade é que é unha cifra realmente, realmente importante. Trátase de documentos de carácter xurídico e de carácter notarial, fundamentalmente. Xa por lo que se refire ao ámbito da prosa literaria, temos que facer a súa vez unha distinción entre os textos de carácter historiográfico e os textos estrictamente ficcionais. Ainda que, cos ollos de hoxe, a prosa historiográfica poida ser lida tamén, en certa medida, como un texto ficcional, ¿no? Non son moitos. A verdade é que, facendo cómputo global, aí realmente a cifra descende moito. Agora de memoria, pero creo que estamos nos 11 ou 12 textos aproximadamente conservados. Escrito, reitero, o norte do miño. Se facemos o cómputo cos escritos o sur do miño, a cifra varía considerablemente, ¿no? Que eu creo que sí, que
te lo he dicho anteriormente, creo que estudié los ecocientos, pero bueno, para no liar a gente que no has podido oír, estamos hablando de textos compostos que sabemos que fueron compostos, no que o actual Reino de Galicia, bueno, actual Reino de Galicia, actual Comunidad de Galega, ¿no? Pues no ámbito da prosa estrictamente ficcional, pois porque contamos con dous textos que fan referencia á chamada materia de Troia, un ciclo clásico, que relatan daquela, polo tanto, acontecementos, episodios da Guerra de Troia, creo que coñecida por todos, que son a Historia Troiana e a Crónica Troiana, ou realmente a xoia e a como dixen antes, é a Crónica Troiana, non? No ámbito da novela artúrica ou materia de Bretaña, de materia de Bretaña, porque os acontecementos, os relatos que nela se presentan, suceden na Gran Bretaña ou na pequena Bretaña, é dicir, a Bretaña francesa, non? Ou por lo menos teóricamente, porque logo a toponimia, pois ás veces é unha toponimia un tanto fantasiosa. E aí o que se relata, pois, algo moi coñecido, realmente constituen un dos ciclos máis importantes, por non decirlo máis importante, na historia da literatura universal, que efectivamente as aventuras do rei Arturo, dos cabaleiros de Mesa Redonda, de Merlín, a procura do Santo Grial. Escritos que nos saibamos no norte do Miño, a verdade contamos con moi pouco, contamos apenas con dous fragmentos do libro de Tristán, que son as aventuras de Tristán, dos cabaleiros da Mesa Redonda. Pero se ampliamos o cómputo ao sur do Miño, aí xa avanzamos, porque xa temos pois unha versión do libro de Xosé de Arimatea, onde se nos explica a orixe do Santo Grial, non? Como o vaso onde Cristo celebrou a Derradeira da Cea, bueno, e toda a aventura dese vaso ata chegar a Gales ou a Bretaña, segundo as diferentes versións. Temos tamén textos fragmentarios da vida de Merlín, do mago Merlín, non? De onde procede, de cales son as súas habilidades, etc. E a parte máis bonita que é a procura do Santo Grial, non? A procura do cáliz máxico, está guardado nun castelo misterioso, con dragóns, seres fadas, princesas, todo tipo de aventuras moi cinematográficas, non? E de feito, pois os anglosaxóns levaron moitas veces iso ao cinema. E logo temos outra cousa moi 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 bonita, unha cousa que a mí me gusta moitísimo, que son os milagres de Santiago. Os milagres de Santiago, conservados en Santiago de Compostela, son na maior parte son unha traducción do Códice Calistino, libro que coñecemos moi ben, sobre todo porque hai uns anos pois tivo unha enorme repercusión mediática que todos coñecemos, non? Pero tamén inclúen outros episodios. Por exemplo, inclúe un episodio moi interesante arredor das aventuras de Carlomagno en España. Supostamente Carlomagno interviría en España para liberar o camiño de Santiago da presencia musulmana, non? Iso recibe o nome de Pseudo Turpín, non vamos explicar agora porque é un pouco complicado. Como digo, aparecen aventuras de Carlomagno en España, e logo hai unha cousa enormemente curiosa. Como digo, este é un libro misceláneo. A parte fundamental son os milagres de Santiago, non? De aí que se lleve o nome, o título ao libro. Pero, xa digo, ten este o Pseudo Turpín e ten outra cousa moi curiosa, que é a primeira guía turística que coñecemos da capital galega. O que creo que é realmente sorprendente e, ademais, tenos unha visión absolutamente fidedigna do que había daquela en Santiago de Compostela, como se pudésemos viaxear a través do tempo. Por iso digo que se trata de textos que, sí, é irmá pobre da lírica, pero que realmente teñen valor, de logo teñen un valor histórico enorme, e eu creo que tamén teñen este valor desde o punto de vista literario,
ainda que non vean que igualar as cantigas de Martín Codas, de Joan Eiras de Santiago, do Denis, etc., bueno, porque as cantigas son unha auténtica maravilla, claro. Pois, José Ramón, que foi un placer. Creo que fixemos unha viaxe pola nosa prosa, unha breve viaxe, pero unha viaxe moi bonita, non? E penso que pode servir de moito a escoita. Un placer que estiveras connosco aquí en Bailando con Reis e Reñas. Pues muchísimas gracias y oxalá pues esto sirva para que, bueno, por supuesto, o público interesado, o público o especializado, pues se preocupe ainda máis por la prosa medieval, pero tamén para que o público, bueno, curioso neste caso, pues achegue a ela, vou dicir sen medo por lo seguinte, porque claro, os textos medievais, o un idioma que pode parecer inaccesible, ou con un xeito de narrar que nos parece moi diferente do de hoxe, pois pode ocasionar un certo rexeitamento, non? E non, eu creo que a xente este que se achegue, eu fixe no seu día este cos meus alumnos, non? Que tamén sempre me dicían, pero, profesor, iso vai ser como moi moi difícil, non? Árido. Ou árido, tal. E non, e logo resulta que encontraban cousas verdaderamente moi moi divertidas, porque ademais a mentalidade medieval, pois que é unha mentalidade máxica, realmente sorprende, e normalmente sorprende agradablemente ao lector actual. E bueno, pois se serve para iso, pois eu teria moi satisfeito, claro. Pois hai queda, non? Esa petición, ese ánimo para todos aqueles que queiran ter esta chega. Un prazer, José Ramón, unha aperta. Igualmente. Unha reencarnación, un renacemento, dende o sufrimento sobre a frustración. Na paz, un xeito despertar, o brillo dun momento, tempo pasa lento, un regato a relatar. Aquí dame otro corazón, despierta, dame una visión de paz. Chegamos ao final deste capítulo de Bailando con Reis e Reiñas. Hoxe estivemos danzando coa irmá pobre da lírica medieval galega, a nosa prosa. Se credes máis, xa sabedes, seguide atentos á nosa sintonía. Apaga o meu motor, deixa que arrefríe, os pregos nos guíe, ata o